Canto sabe o chat GPT sobre o Digo Chueu? Poño a prova e reacciono convosco. Que é o Digo Chueu? O di... Escríbeme en portugués. O Digo Chueu é unha iniciativa lanzada pola Real Academia Galega co obxectivo de promover o uso do galego a lingua cooficial de Galicia. A través do Digo Chueu a Real Academia Galega que se pon esta medalla. A ver, que nos axuda moito, pero non é da Real Academia Galega. Quen é Esther Estévez. Ten sido eloxiada pola súa capacidade de comunicar de forma clara e envolvente. Como te quedas? Que te envolvo en cualquier momento. A súa actuación no Digo Chueu, a súa actuación. Fago o papel de Esther Estévez no Digo Chueu. A última proba. Quen é Digo Chiño? Digo Chiño é a mascota da iniciativa Digo Chueu, creada pola Real Academia Galega, e daxe! Como mascote, o chat GPT é inclusivo.